Francisco Rodríguez visitaba esta mañana las instalaciones del Colegio de Educación Infantil Irmáns Villar, acompañado por la consellera de Educación del concello, Ana Garrido. El alcalde de Ourense criticó a la Xunta de Galicia por los recortes que está realizando. Unha vez máis, hai que lamentar esa falta de sensibilidade por parte da Xunta de Galicia de nun momento tan difícil como este por non prestarlle atención prioritaria desde o punto de vista humano, social, pois estas necesidades que teñen moitos pais de familia, tanto a respecto dos comedores como tamén dese desembolso tan importante que teñen que facer para adquirir os libros de texto e o material escolar. Por eso, nós desde o Goberno Municipal estamos intentando suplir, digamos, que esas deficiencias que ten a Xunta de Galicia, que son os responsables, desde logo, do todo relacionado cos temas educativos, pero que obviamente pois, parece ser que cada ano se alonxan máis desa realidade que afecta e que preocupa a todos aqueles colectivos que máis o necesitan en un momento como este. Los recortes acometidos por el gobierno de Alberto Núñez Feijóo han duplicado la solicitud de demanda de las ayudas que el concello concede a familias con pocos recursos para material escolar y comedores. El regidor ourensano aseguró hoy que estudiarán las cifras para ver qué cantidad se puede destinar este año a estos programas y recordó que realizan una función que es competencia autonómica. Sobre as peticións que hai en este momento, que como digo, son casi o doble do ano pasado, sobre todo para comedores. Ese ano pasado tiñamos alrededor de 500, ou así, este ano creo que andamos por cerca de 900. Entón, hai que primeiro facer unha valoración de se axustan aos criterios establecidos e a partir de aí cuantificar e ver cuánto nos pode costar. Nós, desde logo, podemos facer o máximo esforzo para prestarlle atención a esta xente. O ano pasado fixémolo con todas as peticións, pero claro, estamos a falar este ano nunha situación máis difícil e que duplica prácticamente esas peticións con respecto do ano pasado.